O Executivo de Boiro non logrou sacar adiante a súa proposta de orzamentos que ascendía a 15,5 millóns de euros. Presentase un orzamento nivelado de ingresos e gastos por importe de 15.661.283,65 euros. Os ingresos atenden a un principio de prudencia, xa que logo foron presupuestados atendendo a un criterio de caixa e os gastos presupóstanse en contía suficiente para atender ás obrigas exixibles. Os grupos da oposición, PP, BNG e IC Boiro votaron en contra, afeando o Executivo que pretenda aprobar as contas a 2 meses das eleccións municipais, condicionando así o goberno resultante das urnas. Desde que usted está, trouxo uns presupuestos solamente. Bien, ahora, a 2 meses non, a 1 mes das eleccións, nos trae este tocho que a min dame a impresión que é para hipotecar os que poidan vir dispois. Vale. Hoxe, a 2 meses para unhas eleccións é superimportante ter un papel, un orzamento sobre o que traballar, pero que este goberno en 4 anos non foi capaz de aprobar un orzamento. 59 días faltan para as eleccións e falan de responsabilidade. Falan de cumprir cabeciñanza, falan de proxectos, falan de non sei que. O que me pregunto, que pasou no ano 2020 e no 2022? Precisamente ese argumento, pero en clave positiva, foi o esgrimido polos membros do Goberno, posto que a celebración das eleccións, din, suporá unha demora na tramitación administrativa dos orzamentos. Por eso, efectivamente, eu creo que é un acto de responsabilidade que se fai dende a Consellería de Facenda poder traer este presuposto, porque, evidentemente, sexa cal sexa o Goberno que sala das urnas, pois ten un documento económico para poder funcionar dende o minuto 1 da súa Constitución. Tampouco saiu adiante, esta vez coa abstención do BNG e os votos en contra de PP e IC Boiro, a aprobación dun crédito de máis de 2 millóns de euros con cargo remanente de tesourería para aboar as facturas que quedaron pendentes de pago en 2022.